Muros celebra durante este mes de maio unha nova edición do Mes das Letras e da Mostra de Teatro Xosé Agrelo, cunha programación centrada na promoción da lingua e da cultura galega. O Concello de Muros presentou esta mañá a programación cultural do Mes das Letras da 18ª Mostra de Teatro Xosé Agrelo, dúas citas xa consolidadas no calendario cultural do municipio. O programa inclúe teatro, charlas, obradoiros e actividades nos centros educativos arredor da figura de Begoña Camaño, homenaxeada este ano nas letras galegas. Dende o goberno local destacan o compromiso do Concello coa defensa e promoción do galego durante todo o ano. O mes de maio, ademais de ser o mes das flores, como se soe dicir, en Galicia é o mes no que todos reivindicamos a nosa fala e reivindicamos a creación en galego. Nós creemos que debe ir máis alá do mes de maio, pero ademais temos que dar exemplo. A programación tamén presta especial atención ao público escolar e ás entidades sociais do municipio, con sesións adaptadas e actividades de participación cultural. Tres partes, actividades específicas nos centros de ensino, os nenos e adultos, que tamén os hai, porque sería de cero a bacharelato dos nosos centros, pois veñen ao auditorio a ver unha obra de teatro e despois sería a mostra de aficionados, que sería aberta a todo o público. O acto central levarase a cabo o propio 17 de maio, Día das Letras Galegas. Teremos un acto central, que sería o 17 de maio, no propio Día das Letras, que como ven sendo habitual, estes últimos anos faise facer na Alameda de Esteiro, é unha iniciativa do Xeito, da Asociación Cultural, e nós o que facemos é apoialo, e sería reivindicar a figura do noso ben querido Xosé Agrelo. E despois haberá unha actividade musical para aberta tamén ao público. Un dos elementos máis destacados desta edición é o cartel anunciador, obra da deseñadora Uxía Saborido, inspirado na figura e personalidade de Begoña Camaño. No que é a cartelería, a protagonista é Begoña Camaño, que é a quen se lle dedica as letras galegas este ano, e o que quería plasmar é un pouquiño a súa personalidade, que é moi reivindicativa, feminista e chea de cultura, esa cultura que nos dá a viaxar polo mundo cos ollos abertos, non? A autora apostou por unha estética de inspiración editorial e retro, empregando técnicas de collage e cores que evocan as páxinas dos libros antigos. Quixen facer un contraste grande entre o color corporativo de verde da identidade corporativa do Concello e ese naranxa que pode recordar un pouquiño aos libros, as páxinas dos libros antigos que collen ese amarillento, non? E tamén que quería que tuvera forza e recordar un pouquiño o diseño editorial e a impresión editorial que se facía antes, con un pouquiño de collage e que se imprimía, non? E esa era un pouquiño a idea. A programación continuará durante todo o mes de maio e culminará, entre outras actividades, co tradicional acto de ofrenda a Xosé Agrelo.